Que chulada de camiseta, categoría, categoría. Mira, aquí pon Ferramulín. Ollo, Ferramulín é un lugar impresionante dos que hai que visitar en Quiroga, no Courel. Todo o que hai no entorno de Ferramulín é Vieiros, mira, tomar nota, Vieiros, Hórreos, Bixuña, Ferramulín. Iso é algo impresionante. Podo vos dicir que fai uns días eu punía unha serie de orquídeas salvaxes, porque hai orquídeas en Galicia, nesa zona. Era no entorno de Ferramulín. Ademais, ali é curioso. Eu non estou hoxe en Ferramulín, teña camiseta, porque o artista organizador desto, que ten un carro aquí do país, ollo, porque en Ferramulín, no mes de setiembre, faise unha festa, a festa do carro. Ten súa historia. Como este ano eu vou pretender ir á festa do carro, xa vos contarei. Este Ángel González, tomade nota para mirar aí nas redes sociales, este é un home que lle gusta o país, que lle gusta a cultura, pois ten alá unha casa a que vai puntualmente e dixo, hai que promocionar Ferramulín, que sexa conocido, e ten que serlo, entonces fixo unhas tazas. Sabedes que eu colecciono tazas, algún de vos incluso me mandou algunha vez de agasallo unha taza destas que pon o nombre do lugar e tal. E hoxe vin a casa de Ángel, ollo, no Morraso, en Marín, hoxe non estou, pero ainda fai uns días, estaba en Ferramulín, e fixen ilusión, vi mercar a miña camiseta, vi mercar a miña taza para poñer na miña estantería, e se queredes, e contribuídes á festa do carro, para que haya sardiñas, haya polvo e demais, pois, dos donativos desto, fais a festa. E se pode levar, en vez dun gaiteiro, levar dous, cojonudo. Recordade, Ángel González, metedes aí no Facebook, aparece aí un home destes que lle gusta a cultura, porque ademais participa no entroido tradicional tamén de Galicia, na mascarada, co entroido de Lanzarín, Marín, Ferramulín, mirar que combinación, todos terminados sin. Bueno, xa non me estendo máis. Colaborade. Taza, camiseta, a camiseta 10 euros, a taza 3, e colaborades na festa do carro de Ferramulín, que será no mes de setembro. E ollo, pasar por ali, e metedesvos na aldea, ali xuntanse dos ríos, o que baixa por Bixuña, o río Selmo, é un sitio realmente impresionante para cagarse co entorno natural que ten a zona. Beixos.